La Praza da Chave acogerá el viernes desde las 10 de la noche el primer festival folk organizado por la Asociación de Empresarios de O Couto. Contará con la participación de Guezos, Juan Adeira y Bichelo Crego. Tentamos simplemente que foran os grupos máis representativos de folk que temos aquí en Ourense os que participaran nel, pero o proxecto que temos, a nosa idea en que en anos sucesivos sea un festival completamente aberto a todos os grupos galegos que queiran participar e intentar consolidalo pois dentro do programa de festivais celtas que hai na comunidade autónoma. En la presentación de este evento, que cuenta con el apoyo de la Concellería de Cultura, Isabel Pérez hizo balance del concierto que Los Suaves ofrecieron el pasado sábado en la ciudad. 10.200 persoas, das que 3.300 foron persoas de Ourense, ourensáns, veciños e veciñas desta cidade, 3.000 de outras cidades galegas e o resto de fóra. Entre o resto de fóra non vou facer mención, pero bueno, pois había de xente dende Cataluña e todo o norte galego, ata xente de Valencia e Murcia, tiñamos xente de fóra e ata tiñamos un veciño do Cairo, en Exipto, non? La concelleira de Cultura también recalcó los beneficios en sectores como los taxistas o la hostelería, además del impacto mediático de la actuación. Los 70.000 euros invertidos por el Concello supusieron 700.000 para la ciudad. El DVD del concierto, del que se editarán en un principio 20.000 copias, saldrá a la venta a primeros de diciembre.